Bos días a todos. Somos o primeiro de Bacharelato de Artes Escénicas e Música e hoxe é un día moi importante porque imos estrear unha adaptación que fixemos da película Gris. Levamos unha boa parte do curso preparando guión, coreografías, escenografía, que queremos darlle unha mención especial a Rafa porque fixo moita parte da escenografía, inda que non é noso profesor. ¡Gracias, Rafa! Chegou o día que queremos amosar a nosa vea máis artística e que gocedes tanto como a nós. Moitas grazas por vir e benvidos a Raiden. Non digas iso, pero é certo. Pasei o mellor verán da miña vida. O noso amor é demasiado grande. O destino xuntaramos de novo. Pero separarnos tantos kilómetros? Nada imposible. O meu amor por ti é demasiado grande. Non, Deni, non os traves. Non os trabo. Sou a súa mellorar. Deni, iso é a fin. Non, só é o principio. ¿Qué tal, rapaces? Rapaces, mirade qué beleza estamos este ano por aquí. Vaya curso nos espera, rapaces. Adeus, miña ruliña. Pásamo. Por que me queres quitar? Dame iso. Non me sabes comer, verdade? Cheira podre, deberías enterralo. É un xantar caseiro, feito pola miña nai. A túa nai levantouse expresamente para che preparar o xantar. Levantou Putzi, faino cada ano ao principio do curso. Oh, que mamaiña tan boa. Kenny! Kenny! Onde pasa che no verán? Pensas que a miña nai para meter así de controlado? Só preguntaba. Estiven a traballar, pois non tedes nin idea do que é iso. A traballar? O único traballo que sabes facer é o que lle das a túa nai. Que estiven a traballar, cargando caixas nuns grandes almacéns. Eres ben corno. Non me amoles! Aforrei para comprar 4 rodas. Un coche, en serio? Deixarás montar? Non che penso dicir nada. Deni! Alégrome de te ver, rapaz. Eu tamén me alegro. Vistes gato lobo por aí? Que vas, son as máis mozas que os que todos moceamos. Margari, e ti que fixeches durante o verán? Pasei no case todo na praia. Imaxinadeus. Imagino. Un pasa case todo o verán afastando as mozas. Soni, ti pasache no verán afastando as moscas. Cando queiras demostro, cho. Dime, na praia, como se che levas en todo? De medo. Coñecín unha morena que estaba para mollar pan. Eres, uche, xa sabes. Ou veña, Soni, ti xa pensas niso ou que? Durante todo o día. Veña, esperállame. Chico, estou. Ben, moi guapa. Tes un aspecto magnífico. Así que este é o famoso Instituto Raiden. Sí, e non teñas medo. Saberás como te vai gustar. Tamén gustaba do ano pasado. Oxalá estives ali agora. Non sei adaptarme a sitios novos. Por que? Eres de outra galaxia. Uah, que noxo. Aquí estamos outra vez. Oxalá ainda fose verán. É o primeiro día de clase e xa me parece que pasou un século. Mozas, imos retocarnos un poquinho. Non podemos entrar así. Este curso ímonos poñer a punto. Ademais, somos do último ano. Ainda somos adolescentes, non? Sí, e con moitas ganas.
Ánimo, mozas, imos alá, a por eles. Blanche, tes por aí o novo plan de estudos para este ano? Sí, señorita McGee, tiñemos aquí hai uns 5 minutos. Na que has para peitar un oso? Ai, aquí está. Se chega a ser un elefante, cómeme. Blanche, este é o plan de estudos que non atopache lo ano pasado. A ver se o próximo non sorte atopalo deste ano. Podes xorarche? Podes, é o primeiro día de instituto e non sei onde teño que ir. Benvida, Raiden. Terás que cubrir algúns impresos e... Desculpas un momento, volvo de contado. ¡Rapaces! ¡Rapaces, por favor! Disculpe, hemos de algo que escribir. Claro, acompáñame a sudar e echanse los formularios. Mozos, os profesores que teño este ano xa me están suspendendo. Vas pasando o curso baixando o despacho da directora. Este ano farei que desexen non haberme coñecido. Non me digas. E que vas facer? Non teño pensado aturar as leiras da señorita McGee, por moi directora que sexa. Toni, Señorita que McGee, estás a facer? nada, andaba paseando un pouco por aquí. E dando ya lingo máis a conta. Tal vez, se quedases algunha tarde paseando e parolando, madurarías de en vez. Pensas quedar aquí todo o día? Sí, señorita, digo non, En señorita. que quedamos? Cala xa, anda, vai para a túa clase. Cando isto termine o teu profesor botará de menos. Sí, señorita. O que vostede diga, señorita. Xa nos decantamos de que non entran as súas lerias, Sony? Puseche lo cinto e dixechilles 4 verdades. Damas e cabaleiros, o desfile dos parvos. Que pasa aquí? Nada, supoño todo ben. Fixadevos, pero se vai ata con rato. Parade, teño presa, moita presa. ¡Ay, no las dan! Bos días, alumnado, e benvidos ao que será, sen dúbida, o noso mellor ano en Raiden. Este sábado reunirémonos ao aire libre onde está a fogueira para animar a noso equipo de rugby. E quero que acudan todos, mozos e mozas, para mostrar o noso apoio aos xogadores e ao adestrador. E agora, unha noticia moi boa. Un gran acontecemento terá lugar moi pronto en Raiden. O Missional Baseball e o seu show televisivo seleccionouno como Instituto Representativo da Mocidade e transmitirá un programa en directo desde o noso gimnasio. Teremos a oportunidade de demostrar os sans fortes e inteligentes que somos nosos alumnos aquí en Raiden. Ei, non viron a Zuko esta mañá? Que guapo está este ano. Rizo... Esa xa historia para min. Pois a ver se a historia se repite. ¡Ey, mozas! Hola, Frenchy, senta. Esta es Sandy Olsen. Este é Jen, Marty, esta é Rizzo. Sandy ven de Sydney, Australia. Como van as cousas por abaixo? Van ben, grazas. Ey, Marty, lentes novos? Sí, comprei nas para este curso. Non me dan como un aspecto máis intelectual? Non, querida, aínda se che ve a cara. Que te parece este instituto, Sandy? Bueno, é diferente. Non se parece moito co colexio que estaba antes. Hola! Pero miren que inventa tan feliz como sempre, a pesada de Patty. A mis universo privado al Instituto Raiden. Hola, rapazas. Está ben? Non me saudades todas a vez? Hola. Adoro o primer día de clase, vos non? Vos sí, é máis emocionante que me ocorreu en toda a miña vida. Pois sabéis, adiviñaredes o que me ocorreu esta mañá? Seguro que non. Anunciaron as candidatas para o Consello Escolar deste ano. E a que non sabedes a quen anunciaron para ser a primeira candidata? A quen? A mí! Non é unha barbaridade? Espero facer un bo papel. Está na altura dos alumnos de Raiden. Estou segura de que o farás moi ben, Patty querida. Grazas polo vosso apoio. Ai, espero que non pensarades que son unha putana por non presentarme antes a vosa nova amiga son Patty. Hola, son Sandy. Benvida, Raiden Sandy. Estamos encantados de que estés connosco. Aposto a que te presentarás en pruebas de animadora a semana que ven.
animadora principal e queremos renovarnos con novas incorporacións. Non sei, dame moita vergoña. Ai, non sexas parva, seguro que fará señal. Vémonos alí, non te esquezas. Ata logo, mozas! Adeus, Pati! Que vos parece, Sandy? Admitímola no noso grupo? Non che sei, penso que é demasiado puritana. Oh, non! Que un diamante nos lentes dos macarróns! I don't know what you do to me, ¿Qué? ¿Viste esa nueva moza que se está a matricular? Silencio! ¡Guau! Está espectacular. Vaya corpo que ten. Déixate pampo. Unhas curvas verdadeiramente perigosas. Denis, por que non nos contas o que fixeches na praia? Ah, non, diso non contarei nada. Non te fagas de rogar, dis que non foi nada, pero conta igual. Dani, contao. Estiveches moi preto dela. Sandy, que fixeches este verano? O verán ha sido na praia, coñecín un rapaz. Eu prefiro a piscina, o mar dame un pouco de medo. A ti todo che dá medo, Frenchy. Ías cada día a praia para estar cun mozo. E que era algo moi especial. Esa clase de mozo non existe. Era un mozo moi romántico. Contanos, contanos máis. Era o mozo máis delicado e educado que podades imaginar. Contanos máis. Dicíame cousas bonitas a beira da praia. Contanos máis. Entendíame e respectábame. Contanos, anda. Non pretenderedes que o conte con todos os detalles, non? Pois claro que sí. Punto por punto. Dalle. Está ben.
sí. Pensas que é posible que pode ocorrer iso? Éche posible, moi posible. Imos, Sandy, é hora de ir a clase. Un ano de grandes éxitos. De grandes triunfos. Porque os meus mozos están preparados de verdade. A conciencia. Porque eu os preparei e non só están en boa forma, están afiados como unha coitela de aficar. Bendito. Non saeremos soamente a gañar, saeremos a conquistar a gloria, saeremos a pisados, a esnaquizados, A machucaros. colleremos e arrancaremos o corazón. Comerémonos. Entón, aniquilaremos. Machucaremos el fígado. Devolveremos a aniquilar. E cando os aniquilemos, E cando os aniquilemos, faremos unha gran festa. faremos unha gran festa. E cando fagamos unha gran festa, volveremos aquí para tocar a campana victoria. ¡La victoria, Raiden! O que sempre desexamos. Agora, entoemos todos xuntos, que chegou o momento de cantar o himno de combate de Raiden. ¡Claro que sí! ¡Imos, mozas! Vaya, son a morea de chatarra. Espera que o pinte e lle poña o motor a punto. Funcionará de maravilla. Penso facer unha carreira na calde. Na calde? Queres converter esta conversa nunha pelesa? A min gustaríame ver como convertes ese cacharro nun coche. A que se parto a cara. ¿Qué vamos escorpións aquí? Este non é o seu territorio. Pensan que buscan pelesa? Se a buscan, atoparánna. Hola, Sandy. Hola, mozas. Ei, Sandy, temos unha sorpresa. Unha sorpresa? Sí, deixa que te peite. Queres pintar os beizos? Ei, Zuko, teño unha sorpresa para ti. Ah, sí? Aquí está. Sandy, Denny, Que faz aquí? Eu pensaba que volvas a Australia. cambiamos os nosos planes no último momento. Sabes, ao final tínhamos que dar. Non me podo... Que hai, nena? Detes un loco paseo por aquí só para me vir ver? Pero, Denny, Sí, son Denny. Non me gaste no nome. pero que che pasa? Que me pasa? Que me pasa a min? Que te pasa a ti, rapariga? Non entendo nada. Onde está o Nisuko que coñecín na praia? Tal vez exista dous Denny Zuko. Por que non pos non no xornal me gusta da sección de obxetos perdidos? Es un farsante. Un mentirán. Que só non haberte coñecido nunca. Pobre Ruliña, bateu
Zuko? Pois acaba de marchar cacarexando! Zuko, teño coche, lembras? Non quererás volver andando. Ven, que cho ensino. Portouse tamén comigo este verán. Escoita, Sandy, todos os homes son ratas. Que digo rata? Son os piollos das ratas. Moito por que iso. Son os amigos dos piollos das ratas. Son tan desprezables que nin siquiera os cans se atreverían a morderlos. O único home do que te podes fiar é o teu pai. Sabes o que necesitas? Unirte unha noite as damas rosas. Pois se veñan todas a dormir a miña casa. Montamos unha festa en pijamas só para mozas. Queres vir? Non sei... Queremos, sí. Pois non se fale máis. Imos a tua casa. Recollen estas cousas e imos a miña. A noite pras mozas novas, Sandy. A noite pras mozas novas. Dindis vivos, dindis sans. Xan, para xa, apaga iso dunha vez, está me toreando. Frenchi, dame outro cigarro. Outro para min, xa que estás tan xenerosa. Queres ti un, Sandy? Non, grazas, non fumo. Que non fumas? Prova, non te matará. Veña, dalle unhas chupadas. É moi sincero, cando das a chelo disco, te chupas. Prefiro non tentalo. Entón, por que non bebemos esta botella de viño para animar a festa, É viño galego. De importación. Eu comprei uns biscoitos deses que anuncian pola radio. Biscoito e viño, iso mollase no leite. Aquí vi que este viño é galvariño, incultas. Ei, mozas, a Sandy non lle daredes de beber, non? Da igual, non me importa. Aposto que tampouco diches viño na túa vida, Sandy. Sí, o ano pasado, na boda do meu curmán, bebi un pouco de champaña. Oi, que muller de mundo! E seguro que te emborrachaches. Toma un reliño, anda. Que pasa? Non temos nada contagioso. Sandy, facoche os buracos nas orellas para que podas ver as pendentes? Non te deixes, non te deixes! Calade! Non será moi perigoso? Non, sei facelo. Hoy de mañá quero ser manicura, peteadora, cosmetóloga, perforadora de orellas, sabes? Que che pasa? Tes medo? Non, mais... Toma, Frenchy, este alfinete está sen estrear. Perfecto. Frenchy, non creo que se sabe a idea. Sei un momento. Au! Imos, Sandy. A miña nai matarame se manchou as sabas con sangue. Que? Só sai un momento. Frenchy, non me encontro moi ben. Penso que me estou a marear. Non te preocupes, Sandy. Se sai mal con peitearte de xeito que o pelo che tapa as orellas, xa te solucionado. Moi graciosa. Sandy, para estar ben hai que sufrir. ¡Ah! Chicas, queredes traerme xeo? Sandy desmayouse, só lle fixen unha orexa, pero es que o ver o sangue... Por que non abre la villa de auga fría e lle pon as orellas debaixo? Oh, non, non deixaré que toque as miñas. Pois arrepentiraste. Debes saber que aceptaronme na escola la Capuri. Sandy, estás ben? Esta rapaza requintada da ganas de vomitar. E tan mexericas, como a Sandra di das primeiras películas que vi a miña nai. Look at me, I'm sympathy, dancing with virginity. Won't go to bed till I'm legally wed. I can't, I'm sympathy. Watch it! Hey, on Doris Day, I was never up that way. Won't come across even from myself and us. He's got
persoas sodes tan sensibles. Lade, non se xa desvestas. Cambiei de idea, marchamos. Non tiras botar atrás agora. Quen dixo iso? Non podedes entrar! Os meus pais mataríanme! Sandy! Pucci, por que chamaste a Sandy? Non podemos dar aquí, marchamos. Oh, Sandy, sai ao balcón! Aquí está teu Romeo! Así que marchamos e marchamos. Apartade, fato de estreitas! Eu vou pasalo ben! Mirade, rico. Ma, baixas en corda. Mataste os pasos dunha dama, Unha dama, eu non vexo ninguna. Cala, imbécil. Como estás, Kenny? Preguntas ou afirmas? Este ano melloraches, Mellorei en todo. Que hai, Suco? Tes moi buen aspecto, Rizzo. Para ti, demasiado. Non me gustan as cousas de segunda man. Marcha, rapaces. Onde vas, emborracharte? Iso divertiríame moito máis que quedar con vos. Non é para poñarse así. Ves connosco, princesa? Imos de festa, imos de esmorga. Esta noite é para os xóvenes. Xa está ben, iscade de aquí dunha vez. Marchade. Oide, mosqueteiros, pensades que son unha para todos? Iso quixeras ti. Está ben, D'Artagnan. Deixádenos sós. Isto é unha puñalada por detrás. Un home que prefere sair antes cunha muller antes que con seus amigos é que ha caído moi baixo. Desde logo. Imos tomar unhas cervexas. Non sei que viene de Suco. Non hai nada que entender. Se te enamoras dun mozo que non sabe quen é, seguro te vai facer sufrir. Mas eu sei que levou. Digo mellor del. Agora xa está confundido. É a súa decisión. Quererá se decide quererte. Que duro de amor. Non sufras, Barba. Hai morea de mozos. Se queres, préstache un dos meus. Saíches con todos estes mozos? Con todos. E como argallas? Pois por carta é máis doado. É cuestión de saber levar a correspondencia. Dasme un pouco de papel? Dou. Grazas. It's mine, it's not fair.
hai que arranxar un pouco. A chapa, as rodas, a pintura... Non é moito traballo. O problema non son eses detalliños de nada. E logo que? Pois o motor, que se sostén con arame. O motor está moito mellor que a ti. E onde atoparas un carburador novo? Collese prestado de outro coche e arranxado. Que niños? Que? Non tenes un pouco de arame para que non caia o motor, non? Ei, ti, que está despedido? Sei que tes coche? Non, pero sei conducir. E ti? Eu? Si, ti. Non. Eu non. Ben, rapaces, este coche poderíase convertir nunha máquina de precisión. Podría ser automático, hidromático. Podría ser o Gris Liner. Carrodas de carreiras de trillo, compresor. Preciso, vou a conseguilo. Una corredor, pista fondo en un canón. As botas ao pasar, non se desnoia co Gris Liner. Gris Liner tan rápido que voarás. Gris Liner, co Gris Liner no todo te echarás atrás. Gris Liner, van a venar, vou ver pasar. O Gris Liner, van a restaurados de doble retrovisor. Van a volteira con música de gañador. Con su freno de inserción causa gran sensación. Te vas a derretir como un coche subir. Gris Liner, Gris Liner tan rápido que voarás. Gris Liner, Gris Liner a todos te echarás atrás. Gris Liner, van a venar, poder pasar. O Gris Liner. Deni, eses escorpións están a buscar Lea. Deni, que che pasa? Estás a pensar nesa moza? Pero que dis, mamalón? Terías ou que? Anda, imos, e non preguntes tanto. Non sei como se ves un pouco nas nubes. Pasariños. Kenny, Xuco, pide. Tire, sentade. Chegastes antes que a nós. Que, como vedes? O que? Un reto. Temos que machucar os malditos escorpións. Podes facelo. Cuns cantos arranxos. A que non sabedes o que me dixeron. Que o ano pasado a Poli vixiaba a calde. E o que iba, metíano no cárcere. E o meu rayo gañará. Que? Roubaron as liñas? Richo, non me amores. Tío teu, a tua piruleta. Encántame.
Non entendo as mulleres. Eu tampouco. Só serven para unha cousa. Claro, que fai un con elas as 23 horas e 45 minutos restantes? Tampouco. Só 15 minutos. Miña xoia. Díxasme un par de monedas? Deixo. Grazas. Agora volvo, rapaces. Hola, Deni. Hola, Pati. Agora non podo, sí? E máis tarde? Que fais máis tarde? Non sei, non me molestes. Está ben. Chámame, non te esquezas. Hola, Sandy. Hola. Que tal? Moi ben, grazas. Sandy, hai días que quero falar contigo, sabes? Así, De que, verás, outro día non me comportei como debía. Un estúpido, un completo estúpido, sei non. Pero non era eu que falaba, sabes? Diante dos meus amigos, teño que aparentar. Eles vente falando cunha moza e xa pensan que é unha... Ti xa me entendes, non? entendo. Por iso alegrome de que Tom sexa un mozo tan sincero. Sinxelo, os rapariga musculiños. Pero sin ter nos bíceps. Estás celoso? Oh, Sandy, non hagas que me exe da risa. Celoso eu? Por favor. Que lograches na vida? Pois... Eu son máis forte que ese logro fachendoso. Sí? Cando me xa creerei, non? Mozos, presento vos a un novo xogador. Ben, a ver que tal se che dá. Ei, ti, quediño conmigo, eh? Que tal eso? Pero que fixeches? Non podes chamar ao varón sen botalo. Tens que facelo botar. E levalo botando esta canasta, saberás? Pois claro. Non te fixen nada. Parece que isto non é o teu. A ver, pareces forte. Que tal se che darán as presións? Vamos. Veña. Tírame. Parece que isto tampouco é teu. Vamos ver que tal se che dá o atletismo. Vou por uns palos. Deni! Mancachaste? Deni, contéstame. Por lo menos podrías falarme despois de como te portases comigo. Como me portei, Sandy, xa te dixen que se tría. Vayas a falas. Mancachaste? Estou ben. E ti que? Sigues aí con musculiños? Pois... Está ben. De verdad tu baile? Non sei, depende. Depende. Depende de que? De ti. De min? Pois que musculiños vayan buscando outra parella. Achando un vaso de agua y un hamburguesa. Sandy, mellor imos a outro sitio, queres? Por qué? Aquí non podemos estar sós. Deni, non seas
escarbo. Está ben. Casi arríncame o brazo. É que non quería que me estás nesta mesa. É o mellor sitio. Que fas de mí? Estou a buscar un pouco de intimidade, sabes? Bueno, mozas, que te alegres? Eu un batido namorado. Ok, que ti, Dani? O mesmo? Eu non teño moita fame, só querería unha hamburguesa doble con mostaza e cebola, un batido de amorodos e un xeado de chocolate. O mesmo para min. Ah, sí, ya traigo todo. Ah, tampouco tes fame? É por te acompañar. Que hai, Suco? Camareira, por favor. Sí? Que queredes? Un xeado de chocolate para todos. Para todos. Eu a broma, verdade? Será un para cada un. En fin, así ya traigo todo. Estupendo. Hola, Richo, ¿cómo estás? Mellor de fronte que por detrás. Se tes un par de moedas, podemos compartir un granizado a medias. Cando sei un mozo, nunca sei a ver. Entón, sairás moi pouco, non? Hola, xentiña! Faltannos 20 céntimos para poder comprar un xeado especial. Non sei en que se me vai o diñeiro. 10 céntimos por aquí, 15 céntimos por ali. Tranquila, dentro de pouco Fenchi convidarános a todos. Certo? Non pensades que vou ter o soto dun banqueiro. Sempre será máis do que temos nós. Boa. Hola, Ana. Facede sitio. O de sempre, macho. Arisca un pouco de aquí, anda. Teño tantos cardeais que parece o Vaticano. É a marca da casa. Quereis asinar por onde pasa? Eu bico estilo vampiro. Ti és un porco! Encántame canto de por requintada. Os meus pais queren que veñas a dormir a tomar o té. Queres vir? É que non me gusta o té. Pois toma outra cousa. Non me gustan os pais. Queres unha hamburguesa, un xeado, algo? Non. Es unha moza barata. Non nese sentido, pero... Tranquilo, entendino. Tedes a parella para ir ao baile? Non, Queres ir? Quero. Marcho, se mañana no aprobo esa marease, repetirei o curso como unha condenada. Estás de sorte, Rula, porque estou disposto a botarche unha mano. Grazas, pero agora cardadiñas no peto. Quéreme. esta torta de manzá non hai que na coma. O pastel de manzá que fai a miña nai está moito mellor. Queres un anaco? Quero? Se cadra aquí non vai dar ni vuelta en Australia. Vale dando saltos como canguros. Moi graciosa, ha dicho. Sendi, imos. Suco, vémonos logo. Sí, sí, claro. Adeus, Frenzy. Venga, outra. Chao, paxariño. Manda carallo. Outra vez toca me paga la conta. Anda, dame un par de moedas. Está ben, que che pasa esta noite? Cada vez que abrí a boca para dicir unha parvada. Non falas que me non sei. Anóxate se queres. Que máis me dá? Que se te suba. Que máis me dá? Se cadra, remato contigo. Pois remata! E me que isto onde che caiga! Perdoa, Frencho. Richo, Richo! Vaya.
Inocente. Ao mellor podría traballar de operadora na telefónica, aínda que non creo que soportase levar auriculares tanto tempo. Que fago? Oxalá tivese un anxo da garda, como que tiña de virrenos naquela película. Sabes que se digo? Se o ves, dille a miña pai que che deu un número. A ver se teño un pouco de sorte, sabes? Rizzo, mira, aí está Kenny. Imos. E ti que? Segues pensando ir ao baile? Sí. Espero que me acompañe esa tía boa. O acontecemento máis importante en Raide e non se parella. Que me diste, Tom? Seriedade, por favor. Marty, pensa que a nosa sorte cambiou. Pero sabes o que fas? Oh, que facemos? Non, eu non vou contigo. Marti, que guapa estás. Sony, mira, aí está Miss Fontaine. Ten cara de riso. Non seas crío. Vive a lume de Viqueira. Se che gustan os homes maduros. Marti. O Deni, que emocionante, verdade? Sí. Pararei cun cámara, amigo meu, para que nos saque na tele. Coñeces un cámara? Claro, chamase tele. Dodi, como estou? Realmente preciosa, como unha piña adornada. Wow, que bonito quedou o gimnasio. Wow, trouxeche as provisións. ¡Atención! En 5 minutos estaremos no aire, así que aprovechad la siguiente canción para practicar para el concurso. Swaying to and fro. I have never heard that song before, but if I don't hear it anymore, it's still familiar to me, sends a thrill right through me, 'cause those chords remind me of the night that I first fell in love to those magic changes. My heart arranges. Déixame agora que te leve eu. Yo no puedo remediar. Esto va a hacer remandar. That's calling your name, and that you please come back to me. Please return to me. Don't go away again. Oh, make them play again. The music I wanna hear as once again you whisper in my ear. Dodi, non podemos dar unha volta ou facer algo? Non fales, Frenchy, estou a tentar contar. I'll be waiting by the radio. You'll come back to me someday, I know. Been so lonesome since our last goodbye, but I'm singing as I hide while the faces sound. Quiero presentarte a Chacha Di Gregorio. Hola, cariño, cantos de música. Hola. Quen é? Chámame Chacha. E son a mellor bailarina de todo o instituto. E a que peor reputación ten. Sendi, imos. Quen eres a moza? Unha que me cita dai un tempo. Non a coñeciches? Unha viaxe familiar. Bueno, en 5 minutos estaremos no aire. Ahora é un orgullo presentaros a Vicente Fontaine. Hola a todos, un placer estar aquí. ¡El Raide! Es para ella, querida. Agora, as normas do concurso. As parellas conformarán as dúas persoas alumnos do instituto. A
Regra número 2 é que durante a exhibición as parellas que sexan tocadas no ombreiro deberán sair inmediatamente. Non o esquece. E regra número 3. Todo aquel que faga movimentos vulgares ou de mal gusto quedará descalificado. Grazas, queridos fans. E agora, unha recomendación. Sodes os mellores. Esquecedemos das cámaras e pensade no ritmo. Non deixedes de bailar. Pero se vos toca no ombreiro, deixade sitio ao resto. Ben, 10 segundos. 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Benvidos a National Banda, en vivo desde un Instituto Raiden. Agora o concurso que todos esperaban, o concurso nacional de baile. A parella gañadora logrará premios fantásticos, mais o importante non é participar, senón é gañar, senón participar. Ben, coñecede todo o mundo a Marti. Ben, gatiños, collede as vosas gatiñas e a bailar votos e motas. Marti. It's alright.
tía. Que máis que quere que fixese? Si, moi ben, mas penso que ti e máis chacha non vos acabades de coñecer, verdade? Nunca fomos noivos, saímos 3 veces. Pois xa está. Eche o mesmo. Non é o mesmo. Au! Perdoa. Sandy, gustaría te levar o meu anel? Oh, Benny, non sei que dicir. Que sí. Sí! Oh, Benny, isto significa tanto para min, agora sei que me respectas. Non, Benny! Sandy! Non me pasa o que me tiña que pasar. Que dis? Non me veo a regra! Pensas que estás preñada? Non o sei. Que máis dá? Tal vez... Keniki? Non o coñeces. Dicho, tranquilízate. Sabes que? Intentei sorprender a Vince Fontaine metendo unha aspirina na miña Coca-Cola. Ei, Marti, non lle contas a ninguén o meu, verdade? Pois claro que non. Levo comigo a tumba. Imos. Apartade, apartade, deixade paso que esta muller está preñada. Oye, dicho, ¿estás preñada? Ti que pensas? Que sí. Vai, as boas noticias corren moi rápido. E non pensaba dicirmo antes. E que che importa? Non sei, quizá podo facer algo. Non te preocupes, xa fixeches suficiente. E non dou as costas aos meus erros. Ah, non, Keniki, o erro foi de outro fulano. Ah, grazas, Roliña. Non hai de que. There are worse things
días. Este monstro será o monstro da autoestrada da Calde. Seguro? Non queres que me dé ninguén? Señora Burdo, pensa bien. Eu non penso que os meus mozos me desilusionen. Así que eu non penso desilusionarlos a eles. Así se fala. Ei, Kenny. Que para contigo? Sabes que os da Calde non teñen un pelo de parvos, non, si? Denis, que queres? Que me bote atrás agora? Non quero dicir iso. Solo que eles son uns cabróns. Non conducen limpo, Kenny. Denis, hai tempo que somos amigos, non si? Somos. Acordaste daquela película que vimos outro día, na que había unha especie de duelo? E o mellor amigo do protagonista acompañábao, era como o seu protector, o seu padriño. Si, é que... Ben, eu pensara que nesta ocasión ti podería ser como o meu padriño. Que queres? Que monte contigo no coche? Non, mais... Pensas que me vas gañar con este cacharro? Penso. Non sirve con só darlle unha man de pintura para comer aquí na Calde. O teo, cres? Entón, co mellor se leva follas rosas. As follas rosas? Sí, imbécil, os papéis do coche. Ti és un chulo barato. Denis, ven aquí, que non merece a pena, se me ocupou disto. Vistes como se todo o raparigo. Que o que lle deu? Unha moeda quentiña levaba nas tetas. Ei, mozas! Un centavo! Isto dá boa sorte. Dama ya. Toma, Kenny, esta moeda daráche boa sorte. Oh, grazas. Kenny, que pasou? Está inconsciente. Kenny, amigo, contéstame. Estou ben. Así non podes conducir. Claro que podo conducir. Só hai un problema. Que che ves o doble. Queres que conduzca eu por ti? Sí, conduce. Xa sabes, ningún tipo de reglas. Imos ata a segunda ponte e volvemos. O máis rápido gaña. sei, falta Deni. Cala un pouco, Pati. Cala ti, Pupsi. No. Deni, Kenny. Que che pasa, Deni? Nada. A ver si, Sandy. Hai días que non me contesta, non sei nada dela. Tranquilo, xa lle pasará. Aí está Pati. Que se che perdeu por aquí, Pati? Cala, Putzi, veño a falar moi seriamente con Deni. Mellor outro día, sí, Pati? Non, imos falar. Pati! Que
Alumnado do último curso. Gracias. Alumnado do último curso. Antes de que empecen os festexos de graduación, quero dicirvos que espero que todos estes anos que pasastes aquí en Raidel prepararon vos para vos enfrontar coa vida. Quen sabe se entre alguna de vos se agocha unha futura abogada ou unha muller astronauta ou entre algún de vos un empresario audaz ou un futuro presidente da nación, mas espero que sempre levedes o glorioso recordo de Raidel con vos. Grazas, sempre o recordaremos. Non o entendo. Suspenderon nos educación física. Tiñamos educación física. Señor adestrador, podes saber por que nos suspendiches? Non te preocupes, fillo. Poderás aprobar se estudas durante o verano. Durante o verano. Richo, unha muller no teu estado non pode facer eses movimentos. Esquece algo. É unha falsa alarma. Non estou embarazada. Oh, daquela casarás comigo, serás unha muller honesta. Non sei que pretendes pescar, pero non vou caer na rede. É unha proposición seria. Ainda que non sexa luz da lúa, vale, vale. Deni, pareces un atleta. Máis que un atleta, todo un campeón de atletismo. Que isto, un disfraz de entraido? Adiantaches un pouquinho, non? A quen lle roubaches a chaqueta? Mentres vos roubades pezas pro coche, eu gañei esa chaqueta convertindo en atletismo. Ah, non me amores. Dani Xuco competindo en atletismo. O digo en serio, rapaces. Pero, entón, pasamos o grupo. Xa era hora de que se atrasedes en min, non? Mozos, o grupo é moi importante para min, sabedelo. Pero tamén me importa Sandy e harei o que sexa para conseguila. Deni, estás listo para ver o meu traballo de fin de curso? Matrícula de Lembra, Sandy, mantente fría. Adiante. Sandy, es un momento para min, raparigo. Just a
Non dice nada. Siempre seguiremos juntos. We come together like Rama-Rama-Rama-Rama-Rama-Rama-Rama. We never forever. Shubha-Shubha-Shubha-Shubha-Shubha. Change, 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 Lord. That's the way it should be. Oh, yeah. All the time, like what makes us smile? The boogie, boogie, boogie. Shubha-Shubha. Change, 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 Lord. We'll always be like one. Oh, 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 one. When we go out at night, and stars are shining bright, up in the skies of fall. Forever as the days, they can find ways to make it like this. Oh, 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 oh. Change, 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 Lord.